pequeniñas cousas sobre o repertorio de hoxe. Tamén decirvos que temos unha estrela hoxe que é Guadi Galego, que vai a cantar connosco e que lle agradezo en nome do Conservatorio a súa generosidade. Simplemente contarvos que vamos a empezar un poquinho con clásicos populares. A primeira peza que todos coñecedes, que é unha versión do canon de Pachelbel, que moi amablemente nos fixo Roberto, a segunda estrela. Esa peciña que foi composta no barroco, que todo o mundo sabe que ten 8 notas, que os pobres de todos os contrabaixos na versión original creo que tocan 54 veces. Esperamos que non adormezan tocando, pero esas famosísimas notas foron as máis reempregadas da historia da música. Desde Aerosmith hasta Michael Jackson, cantantes pop de todo tipo empregaron esta música. Hai un misterio sobre por que a todo o mundo lle gusta. Esta foi unha petición dos rapaces, por eso mesmo no repertorio, porque a eles tamén lles gusta. A segunda peza que vamos a interpretar é outro clásico popular, que é o Minueto de Boccherini. Esta peza, a original, é para un quinteto de corda en mi maior, que era para 2 violíns, 2 chelos e viola. Ten unha forma tripartita en 3 partes, pensade que é como un bocata de xamón. O pan é a parte A, o xamón é a parte B, e o resto do pan, outra parte. Entón, vais a identificar 3 temas moi claros. E despois, a seguinte peciña que vamos a interpretar, vou vos contar cando nos toque. Espero que disfrutedes, gracias.
peciña tiña forma de bocata de xamón, a seguinte ten forma de sándwich múltiple, porque é un rondó, que é unha peciña de música que ten un tema que se repite varias veces, sempre igual, na mesma tonalidade, e polo medio aparecen pequenos temas diferentes. Entón é como unha capa de pan, unha nota de xamón, unha capa de pan, unha noche de queixo, unha capa de pan, unha noche de leite, un cacho de lechuga, o que entendamos, non? Vais a recoñecer ese tema que se repite continuamente. porque é dun compositor chamado Franz Piber, digamos que a generación anterior a Bach, e foi un auténtico vanguardista para a súa época. Esta peciña sigue unha tradición que empezou no século XIV, que se componía música referente a batallas reales, conmemorando, que tiñan determinados efectos. A máis coñecida é unha das do século XVI,
de Janequín, titulada La Guerra, que empezou a empregar efectos relacionados con situacións de batalla. Máis tarde, durante o barroco, digamos que perderon ese carácter conmemorativo, elexíronse por motivos expresivos, porque eran unha alegoría, polos efectos sonoros que eran moi interesantes, investigar sobre eles, e viven en este asunto era un experto, porque sempre foi un gran experimentador, un adiantado ao seu tempo. En esta peciña que mezcla danzas rápidas con danzas un pouco melancólicas, ele emprega efectos moi curiosos, como por exemplo na primeira que vamos a escoitar, para saber que os rapaces tocan con leño, que é con esta parte do arco, que fai como... pode ser sonidos de sables, como se marcha militar. Por exemplo, os contrabaixos empregan o sonido das balas, utilizando snap y pizzicato para pizzicar o arco. A bala, por exemplo, despois tamén temos un sonido que intenta imitar o tamboril, o tambor militar, chamando a batalla, e despois as dúas pezas lentas, unha delas, un aria, pois é a peza, diríamos, que busca o efecto día antes de ir á batalla, como a xente se despide das familias, unha peza descriptiva dunha situación esta musical. Entón, é moi triste, melancólica, e despois a última, que é a lamento polos soldados caídos, pois tamén ten ese aire melancólico. Despois, outra cousinha que vos quería decir da batalla, que se me esqueceu, é que, a pesar de que esta peza foi escrita en 1673, que xa choveu, seguimos a ter guerras. Non son de ficción como a nosa peza, son reais. A nosa vontade para o próximo ano é unha ilusión, pero gostaríamos que sucedera, é que a música de batallas que foi só un efecto, e que a música real que non existira máis. E como hai alguén que pode decir con palabras moito mellores que a min, vou ler un poema dun poeta ecuatoriano que expresa os desexos que a mí me gustaría, e a todos os rapaces da miña orquestra, para o ano novo. Titúlase Hombre planetario. Vendrá un día más puro que los otros. Estallará la paz sobre la tierra como un sol de cristal. Un fulgor nuevo envolverá las cosas. Los hombres cantarán en los caminos, libres ya de la muerte solapada. El trigo crecerá sobre los restos de las armas destruidas, y nadie verterá la sangre de su hermano. El mundo será entonces de las fuentes y las espigas, que impondrán su imperio de abundancia y frescura sin fronteras. Los ancianos tan solo, en el domingo de su vida apacible, esperarán la muerte natural, fin de jornada, paisaje más hermoso que el poniente.
creo, o sea, por lo menos sabe que se lograron la guerra. Y durante tempo que por unos papeles en las cosas.
A última veciña que vamos a tocar é un arranxo de Fernando Uribe, que temos aí unha cosa. Vamos contar un poquinho a historia desta panxoliña, que foi gravada polo grupo Berrogueto, no que estivo Guadi. Unha palma. Parece que foi recopilado na zona de Ourense, en Vincra, onde está o mosteiro de San Estevo. Foi unha señora moi maior, de 90 anos, así, que non me equivoco, verdad, Guardia? Sabes a historia? Era unha señora moi maior. Unha señora moi maior que se chamaba Concepción, e contoulle como se era. Así na casa e tuvo que vir e agora non quere marchar. Entón non quere que cante. Bueno, pois sigo coa historia. Pois esta muller contoulle a un dos membros do grupo que o música na recopilou que cando era nena foi unha xogar cerca do mosteiro de San Estevo e que viron unha luz moi brillante que viña de cerca do cemiterio do mosteiro e que empezaron a acercarse, desenterrar unha especie de cobre moi fermoso con un montaxe impresionante. E despois de andar ferrechando nela, abrirono, e ao abrir sonou unha música maravillosa, que é a música desta panxoliña. Entón parece ser que hasta ali chegaron todos os amigos do lugar, a ver como podía salir esa música dali, pero a ninguén lle volveu a soar. Non sabemos se é certo unha lenda, pero volveu a soar, e moitas veces esta noite volve a soar. Eu quero que lle avisemos, porque non esquezades que estamos aquí para encher esa urna. E non esquezades que estamos aquí para lembrarnos dos invisibles, dos que durmen na rúa todas as noites, que non teñen nada máis que un sitio en Santiago onde comer, encher esas cestas de supermercado para 100 personas ao día vale moitísimos cartos. Pensade que as noites de xeada con un cartón son moi duras. Espero que serades generosos, como estou segura que seredes, e que botedes o máis que poidades. Para toda esa xente e os esquecidos vai esta peza, e para todos vós. E que teñades un feliz ano.
chegaron a Belén e pediron posada, responderon de adentro con voz alborotada. Se ten cartons dentro de ser o que se valgan cartos non traerei máis que un real de prata. Iso son poucos cartos, pidaron outra parte, Sanxo social penaba, Mario consolaba. Non te apenes, Xosé, non te apenes por nada, que máis cartos ti queres, que isto me acompaña. Eu vim aquí porque Elena é a miña amiga. Aparte diso, fai 20 anos que eu debutei con esta panxoliña e eu sei un placer para mí que me acompañe esta canteira. Gracias.